Antes de encender a máquina, imprescindible ler o manual da máquina. Obligatorio usar guantes, pantalla protectora, zapatos de seguridad, protección auditiva, casco e non pode haber nadie cerca da máquina. Se a máquina é eléctrica, o cable que este estirado por completo se de bobina e que a sección do cable sea adecuada á potencia da máquina. Antes de poñer a máquina a traballar temos que verificar o nivel de aceite que este correcto. Normalmente todas as máquinas teñen unha cala ou unha mirilla. E volvemos a enroscar. E xa temos a máquina operativa. Se fai algún ruido extraño ou tal, habría que revisala, non? É moi importante con respecto aos EPIs, guantes, gafas, casco e auriculares e botas de seguridade. Si para facer os troncos imos a usar unha motoserra, moi importante usar un pantalón anticorte. A hora de coller os troncos, o importante é ter a espalda recta e levantar o peso cas pernas. Hai que pulsar os dous mandos á vez. Polo general, as máquinas é necesario ter as dúas mans ocupadas nos mandos e nunca jamás se debe ser modificado. Se a máquina que vamos a traballar está conectada ao tractor mediante unha toma de fuerza, hai que ter especial cuidado con ela. A hora de traballar é moi recomendable ter unha higiene e un orden no traballo para non ter o material todo desperdigado e non tropezar nel provocando unha caída. Manter a máquina con filo é importante para que non pegue golpes ao romper, que traballe máis fácil, non teña que facer tanta presión. E despois de cada uso, limpiala con aire comprimido, por exemplo. Nesta máquina podemos regular hasta onde queremos que suba. Para unha maior axilidade, nesta máquina, por exemplo, pódese regular a altura máxima a que sube a máquina. Unha vez que soltamos os mandos, axustamos nesta palomilla.